Screencasting máis webcam. Capturas a pantalla ao mesmo tempo que o profesor fala a unha webcam cun encadre que adoita ser en primeiro plano, de acordo? Pois dende o peito ata arriba da cabeza. Aínda que pode haber variacións, ás veces é ombreiro cabeza, etc. Un dos programas máis usados é Camtasia Studio, OBS ou programas online como xa os citamos no vídeo anterior. Debido á proximidade do profesor á webcam colocada sobre o computador, normalmente, aínda que eu a teño aquí sobre un trípode, o profesor adoita transmitir unha sensación de proximidade. Debemos tentar que a webcam non este moi angulada, buscando unha toma perpendicular ao profesor. Tamén debemos evitar gravar en lugares con fiestras ás nosas costas ou obteremos un contraluz nada desexable. Se queres máis información sobre isto, consulta o vídeo que fixemos con consellos para falar a webcam. Pódese usar tamén un croma detrás do profesor para facer desaparecer o fondo de estudo, superpoñéndose así as diapositivas e dar sensación de integración. Un consello que che dou é aposta por un plano medio, este. Se escolles un único, primer plano da túa cabeza por moito tempo, o resultado pode quedar un pouco antinatural.